Les contábamos que ayer, 1 de abril, se ponía en marcha el nuevo plan de hepatitis C aprobado por el Sistema Nacional de Salud. Comenzaban a llegar nuevos medicamentos, nuevos tratamientos para los pacientes. Y ayer el presidente de la Xunta, Alberto Núñez Feijóo, aseguraba que estos hospitales ya tienen los medicamentos para tratar a los pacientes afectados de hepatitis C y que se va a poder de forma inmediata cumplimentar las agendas para citar a todos los pacientes del plan aprobado por el Sistema Nacional de Salud. Asegura Alberto Núñez Feijóo que hay medicamentos, que las agendas dependen ahora ya de cada hospital y que cada uno empezará a citar directamente a estos pacientes. Vamos a saber si esto está ocurriendo así con normalidad. Hay que recordar que estamos en plena Semana Santa, así que el trabajo también en los hospitales, pues ve reducido su ritmo y su actividad. Estamos en comunicación con Quique Costas, portavoz de la plataforma de afectados por la hepatitis C aquí en Galicia. Quique, ¿qué tal? Muy buenos días. Hola, bo día, tía. Gracias por estar con nos nesta mañá de día 2, de día festivo, porque o que queríamos saber é se efectivamente, tal e como decía onte o presidente da Xunta, os hospitais galegos xa teñen todos os medicamentos para tratar os pacientes e comezan xa a citar a todos os que están incluídos dentro dese plan de hepatitis C. Bueno, a ver, no que dixo o presidente hai dúas partes. Unha parte é imposible contrastala, que el dixo que había medicamentos nas farmacias, eso só podemos sabelo falando coas farmacias hospitalarias. Coas dúas que falamos onte non é certo, é dicir, onte non había estocaxe de medicamentos en previsión do que se recetase, e a segunda parte non é máis que cumprir con algo que é obligatorio, é dicir, o Plan Nacional establece que en todas as comunidades autónomas, desde o día de onte, os médicos teñen finalmente a liberdade de dispensación, ou, perdón, de prescripción, que nos viñamos exixindo. É dicir, cada especialista, desde onte, ten a posibilidade, o dereito, e os pacientes temos o dereito tamén, de tratarnos con aqueles fármacos que considere que son os adecuados para tratarnos. Esta era a nosa reivindicación central durante ese tempo. O que xe hai que decir é que onte o plan entrou en vigor, pero nos hospitais galegos, en todos os hospitais galegos, foi imposible aplicar o plan antes das 2 da tarde porque o sistema informático non estaba funcionando. Non se enviou hasta as 2 da tarde, en algúns dos casos máis tarde aínda, o enlace para poder acceder ao sistema de dispensación e tamén todos facultativos onte, antes das 2 da tarde, o 100% deles, e a última da tarde, en algúns deles, carecían das claves do usuario que necesitaban para acceder ao sistema. O cual é moi grave, porque que o plan entraba en vigor onte, sabémolo hai máis dun mes. Claro. Sabémolo hai máis dun mes. E na práctica, isto que supuso é atrasar en Galicia, única comunidade autónoma na que hubo incidencias, hai que resaltar isto. No resto non hai en ninguna comunidade autónoma hubo ninguna incidencia. E hai que resaltar isto porque o noso presidente gustalle moito presumir de eficiencia. Bueno, pois a única comunidade autónoma na que hubo incidencias que foi en Galicia. Podemos decir que na práctica o Plan Nacional vai empezar con unha semana de retraso. Porque temos estes festivos polo medio, entendo. Efectivamente. Porque se o sistema non empezou a funcionar en ningún caso antes das 2 da tarde, lembremos que as consultas oficialmente rematan ás 2:30, é o mesmo que se empeza o luns que ven. Bueno, teño que preguntar precisamente por este plan, por esas aplicacións informáticas, porque onte tiñamos oportunidade, falábamos compañeiros de V Televisión con Félix Rubial, o responsable da Consellería de Sanidade. Este decía que, bueno, este programa funcionaba de xeito correcto, non tiña a mediodía constancia deste tipo de problemas, pero vos dicides que sí que existían, que sí que houve esos problemas de acceso por falta de claves ou ben por problemas nesta plataforma que se puxo en marcha. E gustaríame que nos explicases, Quique, que explicásemos aos ointes para que se ponga en marcha esta plataforma, porque estamos a falar, digamos, non dunha plataforma pública, senón dun espacio na rede para os profesionais, non? Sí, exactamente. Bueno, en primeiro lugar, o que dixo o señor Félix Rubial se desmonta con simplemente falar con calquera dos médicos de calquera dos hospitais públicos galegos nos que se tratan pacientes de hepatitis C. É así de fácil.
Dito isto, bueno, o que nos decimos é tan certo como que onte pola tarde, en algúns hospitais como no Clínico de Santiago, estaban aínda traballando médicos e informáticos para intentar poñer en marcha esta plataforma. Onte pola tarde. Dito isto, este programa informático é precisamente para dar cumprimento a unha das instruccións do plan, porque unha das cuestións que exixe o plan é que haxa un registro de pacientes a nivel de todo o Estado, a nivel de toda España. Cousa que ata agora non existía. En Galicia non existe un registro de pacientes, non sabemos nin cantos pacientes hai exactamente diagnosticados de hepatite C, nin a cantos realmente lle vai chegar a medicación a través deste plan. Hai estimacións da Consellería, pero estimacións tan difusas que falan de entre 5 e 6.000, uns 4.000, expresadas en miles, o cual dá idea da poca precisión. Sí. Entonces, para poder proceder a prescribir estes tratamentos hai que utilizar unha plataforma e esta plataforma recolle os datos do paciente que van, de forma anónima evidentemente, van logo ao Registro Central de Pacientes de Madrid e hai que utilizar tamén unha pestaña, digamos, unha pantalla dese propio sistema para facer a prescripción, porque o control, digamos, do número de unidades prescritas de cada un dos medicamentos, de cada un dos fármacos, se leva tamén centralizado. Por unha razón, porque o prezo negociado entre o Sistema Nacional de Saúde e os laboratorios é un prezo escalado, é dicir, a medida que se van recetando máis unidades de determinado fármaco, o precio dese fármaco baixa para o sistema. Se hai un prezo para os primeiros 5.000, logo baixa, digamos, hasta 10.000, logo a partir de 15.000 volve a baixar, etcétera, ¿no? Esa é a razón de que teñan que utilizar esa ferramenta, e de que sin esa ferramenta non se pode facer a prescripción. Este é a clave deste asunto. É dicir, neste momento os médicos teñen por fin esa liberdade de poder prescribir, recetar aquilo que consideran que nos debemos co que nos debemos tratarnos. Sí. Desaparece aquel filtro que había previo daquela famosa subcomisión que autorizaba ou non autorizaba medicamentos, mayormente non autorizaba medicamentos. E en este momento, pues digamos, os pacientes de hepatite C somos tratados coa normalidade que tratado calquera paciente. De aí tamén esa satisfacción na que, bueno, pois era recibido o día de onte, a pesar destes problemas, esa sensación de que a partir de agora abrese unha nova etapa nese tratamento, non? Sí, claro. Para nós este é un paso adiante de unha enorme trascendencia, porque non é só pola cantidade de pacientes aos que lle vai chegar o tratamento de aquí a final de 2017, que son pues, todos os pacientes con hepatite C crónica que teñen algún grado de fibrose. En linguaxe técnica, os grupos os estadios de F2 e F4. Pero non é só por iso, sino por algo que é moito máis importante, que o cambio radical que supón que a relación é unha relación directa entre médico e paciente, sin interferencias políticas, sin interferencias da administración, e que o proceso é esa prescripción-dispensación, é dicir, o médico receta, a farmacia hospitalaria dá o tratamento. Non sabemos en que plazos, eso saberemos nos días en que plazos vamos a recibilo desde que o médico receta. Pero o cambio fundamental é que desaparece do medio esa decisión política de a quen lle damos, a quen non lle damos, de a cantos doentes imos tratar, a cantos non imos tratar. E iso é un paso xigante. Ben é certo que o plan digamos, contén as medidas para os 2 primeiros anos e medio, e nós queremos que se vaya moito máis aló, é dicir, nós queremos que haxa un plan a medio e largo prazo que permita actuar para negativizar a maior parte da poboación infectada en este momento e convertir a enfermidade en ese medio prazo, no largo prazo, convertir a enfermidade nunha enfermidade de ocorrencia moi rara, non? Estamos falando dunha enfermidade con unha prevalencia cercana ao entorno ao 2% da poboación española. Son cifras realmente brutais, é dicir, estamos falando de uns 50.000 infectados en Galicia, son cifras realmente dramáticas, non? E nos pensamos
que agora, con existencia destes novos fármacos, se pode ser ambicioso e se pode, se non erradicar, porque é moi difícil, só houve unha enfermidade, só houve unha infección que se erradicou no século XX, non? Se non erradicar, cando menos, convertía nunha enfermedade de ocurrencia moi rara, é dicir, unha enfermedade que tiña unha prevalencia por debaixo pois, do 1 por 10.000, por exemplo, non, da poboación. E ese é un reto que as autoridades sanitarias deben plantexarse e polo que nos vamos a ir creando, desde logo. Bueno, falamos ademais, todos estes días estamos a falar de novos medicamentos que entran tamén no tratamento. Falamos do famoso Sovaldi, que quizáis é do que máis se ven falando nestes últimos meses, pola presión tamén que os propios afectados pois fixestes ao longo deste tempo, que se conseguiu incluir a pesar dese elevado precio, que se supoñía que era a razón pola que non estaba incluído como tratamento habitual nestes casos. Pero sí me gustaría que nos expliques tamén, Quique, que outros medicamentos veñen incluídos, digamos, nesta nova etapa e que o que supoñen, porque os anteriores tiñan sobre todo eses efectos secundarios durísimos que moita xente pois padeceu debido a estes tratamentos. Sí, efectivamente, o Sovaldi, que é o nome comercial, Sofosbuvir, que realmente é o nome do principio activo, foi un pouco a estrela mediática, ¿no? Pero foi a estrela mediática porque foi o primeiro tratamento que en combinación con outros fármacos producía unhas tasas de curación superiores ao 95% dos pacientes de hepatite C. Era a primeira vez que isto sucedía con un fármaco, e tamén porque foi o único, digamos, que houve durante moito tempo, e porque durante moito tempo, desde que ese fármaco existiu legalmente en Europa, pois se negou o acceso a él, non? Se impediu o acceso a él. E iso fixo que se convertira un pouco no fármaco estrela, non? Hai que recordar que este fármaco, cando foi aprobado pola FDA, pola Axencia Norteamericana para a Alimentación e os Medicamentos, xusto no mes de decembro de 2013, un mes antes de que foi aprobado pola Axencia Europea do Medicamento, foi catalogado como medicamento revolucionario, que é unha catalogación que se lle deu a moi poucos fármacos na historia. O de fármaco revolucionario se lle deu a moi poucos fármacos na historia. E se chegou a falar del en linguaxe, digamos, máis jornalística como a penicilina de hepatite C, porque efectivamente a súa irrupción no mercado do medicamento supuso un pouco o mesmo que supuso a aparición da penicilina a principios dos anos 40, ao finais dos anos 30. Ben, ao longo deste tempo foron entrando novos fármacos, aparecendo novos fármacos que pasaron os requisitos de aprobación por parte da Axencia Europea do Medicamento e foron incorporados tamén ao Sistema Nacional de Saúde, non? Os dous últimos acaban de entrar tamén dentro dese catálogo de fármacos financiables por Sistema Nacional de Saúde. Son, bueno, unha combinación de Sofosbuvir con Simeprevir, con Daclazazvir, que son dous, e o fabrica o mesmo laboratorio que fabrica o Sofosbuvir. Outro o Bequirax, outro, quer decir, entraron 3 fármacos novos que posibilitan dúas cousas. Unha, que todos os tratamentos, tal e como recomenda en este momento, como recomenda a Comisión de Expertos que elaborou, digamos, o documento base para o Plan Nacional, sexan libres de interferón, por tanto, libres desas terribles secuelas e efectos secundarios que falabas ti antes, que tiñan os tratamentos anteriores. Clásicos, exactamente, e a irrupción tamén destes novos fármacos permiten unha cousa maiores, que é tratamentos non só libres de interferón, sino incluso tratamentos en cuyo pool de medicamentos non entra o Sofosbuvir, sino que hai novos fármacos que se utilizan en combinacións nas que non se utiliza Sofosbuvir tampouco. É dicir, que afortunadamente o avance científico está permitindo abrir un abano cada vez maior de posibilidades e de opcións para que os médicos poidan tomar as decisións máis adecuadas
para a curación de cada un de nós, de cada un dos pacientes. Esta é unha gran noticia. Entonces, o que non nos producía unha sensación terrible era saber que eso estaba pasando, era saber que os medios para a nosa curación, non estamos falando de tratamentos que haxa que tomar de por vida, non estamos falando de tratamentos que melloren a nosa condición, estamos falando de tratamentos que curan, e que curan en ciclos relativamente moi cortos, en ciclos de 12 ou de 24 semanas. É do que estamos a falar. Entonces, o que nos era unha terrible angustia e o que nos puso en pé de guerra era saber que tiñamos aí ao alcance da man os instrumentos para a nosa curación, máis ben que os nosos médicos tiñan ao alcance da man os instrumentos para a nosa curación, pero unha decisión política e unha decisión sobre prioridades de gasto nos impedía acceder a ela. Claro, eso será unha terrible frustración, seran aquelas persoas que non poden acceder a eles, unha terrible frustración, non? E, bueno, afortunadamente, efectivamente, o plan estratégico da hepatite C o que supón é desbloquear ese camiño e abrir a vía da normalización do noso tratamento. Unha vía de normalización que si me gustaría preguntar tamén, o digo porque dende o Goberno Central, tamén dende a Xunta de Galicia, insistiuse durante todos estes meses de presión e de loita en que non tiña que ver con unha cuestión económica, a pesar dese elevado precio dos novos tratamentos, senón con outras cuestións que os que decidirían serían os médicos, os científicos e non os políticos. Durante todo este tempo vos insistíades en que non era unha cuestión desto, senón nese problema de que sexan os políticos os que decidan finalmente, ou sexan, estes cargos públicos, sexan no Ministerio ou nunha consellería, os que decidan finalmente sobre cuestións que son de tipo terapéutico. Ti crees que esta decisión que se tomou con respecto aos enfermos de hepatite C pode servir de algún xeito para, abrir unha nova etapa na que efectivamente sexan as cuestións de tipo terapéutico as que realmente sexan as que manden? Evidentemente, cales eran as causas deste litixio quedou absolutamente de manifesto na mesma presentación do borrador do plan, non? Na primeira presentación que fixeron. Na primeira presentación que fixeron, dixeron isto vai se solucionar, vamos poñer un fondo de 750 millóns de euros a disposición das comunidades autónomas para que puedan recurrir a él mediante a vía de préstamos en condicións especiais para poder financiarlo, bla, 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 bla. Que nunca utilizaron criterios terapéuticos era algo que nos sempre mantivemos, pero por unha sencilla razón, porque que non había un só informe científico no mundo, ningún, asinado por ningún médico do mundo, que avalase ou defendese a postura restrictiva que mantiña o goberno. Entonces, eles falaban dos criterios terapéuticos que nunca ensinaron. Todas as sociedades científicas que se pronunciaban no mesmo día e no mesmo sentido, que era a que nos reclamábamos e a que agora, de algún xeito, se pon en marcha. Cando eles convocaron, cando o Ministerio decide convocar un ano tarde, sabemos que este tratamento, o sofosbuvir en concreto, é un fármaco aprobado en Europa desde o día 15 de xaneiro de 2014. E eles un ano máis tarde convocan unha comisión de expertos para decidir que van facer con el. E claro, é un ano máis tarde, e podemos medir o tempo en días, pero tamén podemos medirlo conforme o que di o propio documento do plan estratégico elaborado por estes expertos, podemos medirlo en mortos. Porque o documento da Comisión de Expertos di que en España morren unha media de 4.342 persoas cada ano víctimas de hepatite C. Entonces, un ano de atraso son 4.342 persoas mortas. 4.342. Non falamos de 40 persoas mortas, que sería un disparate. Falamos de máis de 4.000. E despois, ese plan atrasar a súa entrada en vigor ata que, curiosamente, ata que empeza o período electoral, ata o día 1 de abril, é atrasado 15 días. E 15 días son mortos. E desde o mes de xaneiro de 2014 ata principios de abril de 2015 hai máis de 5.000 mortos sobre a mesa. E entonces os políticos non poden contar os prazos e os tempos como se estivamos falando de inaugurar un tren de Coruña a Vigo.
Que facelo un ano máis tarde supón pois unha certa incomodidade para a poboación, pero todo o mundo podría xa entre Coruña e Vigo exactamente igual. Ninguén morre por iso. Pero isto non é inaugurar unha infraestructura. Isto é poñer os instrumentos para salvar vidas ou non poñelos. E cada día de retraso son mortes. E unha semana de retraso, como a que acaba de facerse pola vía práctica en Galicia, son mortes. E nós isto non imos esquecelo, nin imos jamás deixar de dicilo, porque non son datos que nos inventemos, son datos que están no propio documento do Plan Nacional. No propio documento do Plan Nacional. Entonces, que se intente facer unha utilización electoral disto, fainos sentir realmente frustrados. Que isto se implante o 1 de abril é a demostración cando o borrador existe desde hai mes e medio. Sí. Pois se toman un mes e medio máis, porque interesara que entrara en vigor no día que entra en vigor. E entonces que pasa? Que non somos os peóns dunha partida nun tabuleiro de xadrez. Logo que importa é ganar a partida, e para ganar a partida pode sacrificar 7 peóns. Porque non importa, os peóns non teñen valor, o que ten valor é gañar a partida. É dicir, co propósito de sacar rédito electoral, podemos sacrificar vidas? Esta é a terrible pregunta que un se fai. É dicir, que por unha parte, evidentemente, temos unha sensación de satisfacción porque as cousas empezan a camiñar, e empezan a camiñar no sentido que teñen que facelo, e empezan a camiñar no sentido que teñen que facelo gracias, non o esquezamos, á presión que tivemos que exercer os doentes, gracias ao apoio e a solidariedade que atopamos a sociedade, gracias a que os medios de comunicación se fixeron eco da nosa loita e da nosa triste situación. Grazas a eso conseguimos avanzar en ese camiño. Pero ao mesmo tempo, a sensación tamén é dunha certa tristeza e dunha certa frustración por ver que na política as persoas siguen sen ser o prioritario. Que na política o prioritario é o xogo do poder. Iso é moi triste. Que na política o prioritario é quedar as contas. E iso é moi duro. Iso é moi duro. Porque nós, como persoas que padecemos unha enfermidade mortal se non é curada, nos sentimos víctimas desta forma de entender a política. Creo que con bastante xustiza, ademais. Imos deixar esa reflexión para pechar esta charla, esta entrevista. Quique Costa, portavoz da Plataforma de Afectados pola Hepatite C aquí en Galicia. Moitísimas gracias por estar con nós. Moitísimas gracias, Antía.